Benvidos a todos e a todas ao noso programa de hoxe. Moitas grazas por vir tanto os que estades no público como os que nos estades escoitando dende o teléfono. Como xa notaríades, hoxe atopámonos nunha localización un pouco diferente. O Casino de Carballo é un local que acolle numerosos tipos de actividades, dende charlas sobre diversos temas a clases de yoga, eventos solidarios, festas ou representacións teatrais. Dende a Radio Rebolondas e o IES Isidro Parga Pondal, queremos agradecer á directiva do Casino 1889 que nos permitan estar hoxe aquí. Durante este directo falaremos con Víctor Lorenzo, membro da directiva. Para os que non o saibades, o proxecto de Radio Rebolondas leva no Instituto desde o 2017-2018 e nós tivemos a oportunidade de empezar a participar cando entramos en primeiro da ESO no 2018-19 e a primeira coordinadora da radio foi Bea Cuesta, que era a profesora de filosofía e que ademais tuvemos a oportunidade tamén de participar con ela no club de lectura chamado Alexandría. Bea Cuesta marchou e despois pasou a ser María Sánchez, a profesora que nos dá este ano Historia e que o ano pasado, en cuarto da ESO, nos dou tamén Historia, a coordinadora, e tamén fixemos diversos proxectos con ela. E agora estes 2 anos que nos estamos en bacharelato está Fran Amado de coordinador. Queremos dar as gracias a todos os que nos axudan a facer estes directos e a participar na radio e ao creador da sintonía, Pablo Padrón, que xa leva a sintonía desde que nos empezamos en primeiro da ESO na radio. Tamén queremos dar as gracias ao grupo de primeiro de bacharelato que toca todas as cancións que ides estar escoitando durante o directo. E vámonos a presentar. Esta é a miña compañeira Ana Vázquez, eu son Lucía López. Os nosos compañeros que van a facer máis seccións, entrevistas, son Cristina Corzón, Lola Collazo, Sara Blanco, Pablo Antelo, e detrás das cámaras temos as nosas técnicas de son, Xulia Arán e Lara González. Ao longo destes 6 cursos tan intensos e de evolución para o grupo de radio, realizáronse un montón de actividades que foron aumentando a súa fama. Utilizouse para realizar podcast conmemorativos para o 25 de novembro, Día contra a Violencia de Xénero, para o 10 de decembro, Día dos Dereitos Humanos, para o 30 de xaneiro, Día da Paz e Non Violencia, para o Día de Rosalía, para o 8M, para o Día das Letras Galegas. Fixéronse contacontos, obras de teatro lido para o FIOT durante varios anos, cuñas publicitarias para a materia de música de cuarto da ESO, colaboracións con institutos como o IES Perdoure de Burela no curso 2020-2021. Fixemos tamén diversos podcasts. Como dixen antes, unha das coordinadoras foi María Sánchez, que é profesora de Historia, entonces con ela fixemos un podcast sobre o primeiro fusilado Francisco Miguel e a súa muller Sira Alonso, contamos a súa historia e tamén presentamos algunha charla sobre a memoria histórica, que tuvemos a oportunidade de ter charlas sobre a memoria histórica no noso instituto. E tamén fixemos outros podcasts como un de Otero Pedrallo, que ganamos un accésit e tuvemos a oportunidade de ir de excursión a ver a súa casa. Ademais, tivemos múltiples invitados para entrevistar. Podemos mencionar entre eles a Pablo Iglesias, exalumno do Instituto que obtivo o Premio de Excelencia Académica na Universidade da Coruña, Verónica Bolón Canedo, carballesa enxeñeira informática e profesora de Ciencias da Computación da Universidade da Coruña, Maica Simón Gómez, xornalista de Carballo, Noelia Míguez, supervivente de violencia de xénero que agora é divulgadora e escritora e que nos visitou a semana pasada para contarnos a súa historia, ou Fernando Lalana, escritor de literatura infantil e juvenil que entrevistaron 2 alumnas do grupo de Rebolondas de primeiro da ESO. Neste proxecto que temos do curso de radio tuvemos moitas experiencias que nos encantaron, pero a máis destacable foi que salimos na TVG facendo un programa sobre o Día das Letras Galegas, sobre Fernández del Riego. Viñeron produtores do grupo Caito, fixemos un podcast que saliu na TVG. Eu creo que é o proxecto a destacar deste grupo. Para min, personalmente, foi a mellor experiencia do ano pasado, tanto do grupo de radio como do curso en xeral. Coñecemos a Mon e Santi, que foron os produtores e os técnicos que nos axudaron co proxecto, e consistía en gravar un documental sobre como nós facíamos un podcast sobre Fernández del Riego polo Día das Letras Galegas. Aprendemos moito tanto sobre Francisco Fernández del Riego, o cal tratamos no documental, como moitas outras cousas relacionadas coa produción. Eu creo que a miña parte favorita de facer o programa para a TVG foi saber todo o que pasa detrás das cámaras, ver como se montan
todas as cousas para gravar, ver, non sei, impón moito ver todos os cables e despois velo grabado na televisión, verte a ti mismo na televisión, saber o que pasou todo por detrás e todo eso. Non faltaron risas, pero tamén houve algunha que outra complicación. Pero bueno, todo saliu ben, que se emitiu. Bueno, como xa dixemos, estuvemos, o proxecto da radio empezou en 2017-18, que nós aínda non estábamos no instituto, pero en primeiro da ESO metémonos, Ana máis eu, máis outra compañeira, Lola, no Club de Lectura Alexandría, e fixemos diversos proxectos, gravamos algún podcast, subimos algún vídeo a YouTube sobre libros que léramos e tal. Pero en segundo da ESO, que seguíamos co proxecto pillounos o COVID, houve como un parón Bastante largo. En cuarto, con María, pois os podcast que mencionamos sobre... Bueno, fixemos varios, fixemos conmemorativos que se emitíronse pola... Sí, ao principio non nos chamábamos a nós mesmas do grupo Revolondas. Eso eran os de bacharelato, que agora somos nós, e que eran máis maiores que nós e traballaban máis dende o noso punto de vista. Pero comezamos facendo cosas pequeniñas que nos pedían as profesoras e ao final remontamos aquí. E bueno, gracias ao da radio, como xa dixen antes, presentamos algunhas... Cando veñan a darnos charlas, presentamos as persoas que veñan a dar as charlas. E este ano pasado, cando empezou o curso, polo tema da memoria histórica, que fíxose unha excavación en Bertua para mirar se había xente ali que fusilaran durante o franquismo, poidemos ir ali e ver como estaba funcionando todo, falamos coa directora da memoria histórica, fixeronnos unha entrevista, pero non sabemos se vai emitir na televisión outra vez. Sí, bueno, tras esta non tan breve introducción, deixamos vos agora cos grupo de primeiro de bacharelato que van a tocar Waiting for Love. Pois, un aplauso.
Somos Pablo Antelo Paredes e Cristina Corzón. Estamos aquí para entrevistar ao membro da directiva do casino, Víctor Lorenzo. Queríamos preguntar sobre a orixe do casino, porque como ben se indica no nome é ben sabido, o casino fundouse en 1889, pero tamén sabemos que esta localización non foi a original. Entón, onde foi a localización original do casino de Carballo? Bueno, con respecto a esa data hai un pouco de controversia entre os expertos, porque Xan Fraga, por exemplo, que é o historiador oficial de Carballo, di que o casino realmente é de 1924 e que fundou o Bergantiños Fútbol Club. Pasa que hai unha nova de prensa de anterior, do ano 89, no que di que o casino se trasladaba aquí a este edificio, o edificio do ano 1924. E decía que estaba aí na rúa Camiño Novo, que esta que está aquí diante, bueno, aquí onde está o casino, comeza a Vázquez de Parga, dirección Coruña e dirección a Fisterra, pois é o Camiño Novo. Entón, parece que tiñan aí outro local e dicía que se trasladaban aquí. Pero non hai unha constancia histórica realmente. A constancia histórica que hai, de documentos, digamos, desde o históricamente técnico, é que o Bergantiños Fútbol Club funda o casino como tiña un equipo de fútbol e pois como a parte recreativa para a sociedade do Bergantiños Fútbol Club. Tense constancia do ambiente que había por aquí neses anos, de si algunha personalidade importante, reputada da época, estivese por aquí no casino? Bueno, claro, isto, por exemplo, o casino fundou un matrimonio que a muller era da familia Calvo, da Conserveira, e o home era da familia Regueiro, outra familia tamén de bastante poder da época, non? E o casino no principio, claro, fundase como unha casa de cultura e a cultura non era accesible a todo o mundo. Había que facerse socio, para facerse socio había que poñer unha cantidade económica que non todo o mundo podía dispoñer, e ademais había que ter o aval de outros dous socios máis, pagar a cota económica e que outros dous socios máis te avalasen. Entón, pois podedes imaginar como sería o ambiente de época, non? Un pouco a burguesía carballesa, digamos. Que actividades se facían daquela no casino nese momento? Porque, antes de nada, mentras colocábamos as sillas, argallábamos todo, fijámonos que tedes ali como unha pequena biblioteca, sí. Ademais das mesas con tabuleiros de xadrez e todo. Pois eu non estaba naquela época, pero podo imaginar que naquela época non había redes sociais nin estas cousas, entón era o punto de encontro que había, e sobre todo para ler a prensa, tiñan libros, como ben dicides, a biblioteca. Pensade que naquela época, pois, ao mellor dos concellos non tiñan biblioteca como agora, todos os concellos teñen a súa biblioteca, e mellor nunha vila como Carballo hai dúas, pero que ao mellor naquela altura non existía eso a nivel oficial, digamos, e ao mellor esta era a única biblioteca que había na vila. E ademais eles mesmos chegaron a editar libros tamén dende aquí do casino. Despois, bueno, a nivel social, este era o salón de bailes, era un punto de encontro. Claro que os domingos viñan a bailar, por os domingos, a fin de semana, eran moi coñecidos, moi famosos o baile de Antroido, e en fin de ano tamén facían unhas festas que chegaron a fama, chegou ata hoxe. Viñan a xogar ao bingo tamén, sobre todo as mulleres, aí atrás, onde baixamos agora, onde estivemos agora, que é o Ambigú. Eso era como o bar do casino. Entón, fundamentalmente, imagino que sería un punto de encontro onde se encontraban para falar e debater das súas cousas e tamén para estar ao día da cultura da época. Falando disso, de estar ao día da cultura, durante o período de case 40 anos que abrangue dende o inicio da Guerra Civil no 36 e a morte de Francisco Franco no 75, o casino viuse afectado de alguna maneira pola censura, seguiu sendo un sitio de cultura, ou mellor ata de libre expresión? Pois non che podo dicir, pero podo imaginalo, porque as persoas que estaban vinculadas naquela altura ao casino maiormente eran de dereitas. Entón, pois, supoño que non tería moito problema. Creo que eran afectos, polos testimonios que nos chegaron, eran afectos ao réxime, non? Entón, non creo que tuveran moito
moito problema de censura, nin nada. Este era o casino de dereitas, había un casino republicano tamén, pero supoño que se extinguiría ca ditadura, claro. Entón, Aquí en Carballo tamén sí, había un casino. sí. Aquí onde está o Bar Dubra, creo que era. Daquela, en que momento comeza como momento de decadencia do casino? Pois eu creo que a principios do milenio, os 2000, por aí foi cando máis se acentuou. Deuse por razóns biolóxicas, os socios históricos foronse facendo maiores, quedaron un pouco sen forzas e non houve relevo xeracional. Entón foise perdendo moita actividade e o edificio tamén foi sufrindo moitos efectos do abandono e tal, como podedes ver aquí algúns vestixios, pero bueno, desde que entramos nós no 2018 fixemos moito traballo de rehabilitación como era a pregunta, perdón, que me fui. Que eso, que como pasou pois de ser un centro de cultura tal a estar como parado? Pois eso, non houve relevo xeracional. Non houve relevo xeracional, basicamente ese foi o motivo. A xente maior foise cansando e non foron perdendo esa forza. Outro tipo de actividades, a xente máis nova. Claro. Pero como xa mencionaches, dende fai un par de anos xa se está revitalizando, por así dicilo, danse numerosas actividades, como por exemplo o Ludi Latini, que fomos aquí ver dunhas compañeiras nosas que viñeron para hacer unha obra de teatro, que a min gustoume moito personalmente. Tamén notase o aberto que está o casino. Por exemplo, eu recordo un día, un sábado pola mañán, que fixose un mercadillo de unha familia que mellor perdera o cadelo, pois estaba aí a vender, que iso que se nota que se fan moitas actividades, que está moi aberto. Cal sería a túa favorita de todas as que se fixeron? Non hai... Eso non se pode dicir. É como... Pero esta mellor sí que podes contestar. Cal é o teu fillo máis favorito, non? Unha cosa así. Nós, todas as actividades, o que máis contentos estamos é de esa apertura, non? Que ti falas. Desde 2018, cando nós entramos aquí, o lema foi o Casino Estí e se abriu ao público, porque antes aquí só podían entrar socios. Entón, só viñan as actividades os socios do casino, non podían entrar xente da fora, como agora, por exemplo. E agora todo o mundo pode entrar a todas as actividades e propoñelas, que é o que máis pretendemos tamén, non? Que a xente propoña, por iso é importante que estedes vos aquí, a ver se hai ese relevo xeracional se dá máis doado que cando nos entramos. Sí, que tamén estáse a ver, como se dixe, na amplia variedade, obras de teatro, estas entrevistas que podemos facer aquí, a radio, en presentacións de libros, que recordo que o noso non, pero o profe de latín do instituto, Xurxo, tamén veu dar unha conferencia. Está moi ben isto de poder facer actividades culturais. Eu creo, cal é a túa visión? Crees que vaise manter así, que vai haber máis, como que o casino vai ir máis nestes anos? Ese é o objetivo? Bueno, que se manteña, espero que sí, e que vaya máis tamén. Claro, o objetivo era un pouco ese, cubrir ese espazo para a xente que mellor non ten acceso ás instalacións ao mellor do Concello, non? Que o Concello está máis centrado ao mellor en máis eventos máis potentes, porque pode económicamente sostelos, e ao mellor quedanse pois xente máis pequena, como escritores que están saindo ou eso, ao mellor non teñen un espazo de expresión, e aquí sí. Eu penso que sí que vai, que se mantén e esperemos que vaya máis. Para finalizar así en xeral, como foi o proceso de convertilo nisto que é agora, así de... Pois... Dixetes antes que empezabades un pouco en 2018, que o lema era o Casino Estí. Sí, pois nada, foi eso, moi ilusionados, porque cando a directiva anterior o deixaba, houve un momento que se non xurdía outra directiva desaparecía o casino e o edificio, quero dicir, a asociación e o edificio. Entón conseguimos xuntarnos un grupo de xente nova naquela época, con moitísima ilusión, con idea de crear como un centro social aquí en Carballo, de poder expresarnos as nosas inquedanzas culturais e acoller a outras. E ese era un pouco o objetivo e seguimos teimando nisso.
Pois, moitas gracias pola entrevista. Eu penso que estivo moi interesante. Deixámovos cun mix daquela famosa gran película que é Gris. Grazas a vos.
Bueno, en esta sección, eu son Lucía López e está aquí a miña compañeira Cristina Corzón. Imos a falar sobre o increíble investigador que lle dá nome ao noso instituto. Como imagino que xa saberedes, tanto porque o pon no cartel ou porque introducimos ao principio, o noso instituto chamase IES Isidro Parga Pondal. Entonces, Cristina máis eu decidimos facer unha pequena investigación para contarvos quen foi este personaxe, o que fixo, e ademais fixemos un podcast sobre o Seminario de Estudos Galegos este ano tamén, entonces decidimos relacionalo pois, co seminario que foi o seu centenario ano pasado. Bueno, estivemos investigando e non atopamos por que se chama así o noso instituto, non sabemos por que decidiron facerlle homenaxe a Isidro Parga Pondal. O que sí que descubrimos é que hai un instituto universitario de xeoloxía que se chama tamén Isidro Parga Pondal, que é unha colaboración entre a Universidade da Coruña e o Laboratorio Xeolóxico de Laxe, que foi creado por Parga Pondal. Bueno, agora vou vos a contar sobre a súa vida. Nace no 1900 nunha familia burguesa. Como imagino que o nome vos sona, porque o seu avó era primo de Eduardo Pondal, entón son familias, están relacionados. Bueno, seu pai morre no 1914, entonces ele é maioritariamente criado polo seu avó, que é o que lle transmite unha paixón pola química. Fai o bacharelato en Santiago de Compostela, pero como aínda non hai facultade de ciencias de química, de ciencias químicas, pois vai a Madrid a facer a carreira. No 1923 vai a Santiago como profesora auxiliar de ciencias químicas. En 1924 introdúcese no Seminario de Estudos Galegos e publica diversas investigacións que fai el. Gana unha beca, no 1930 gana un premio e gana unha beca para ir a estudiar a Zúrich. No 1933 ven ao Laboratorio de Xeoquímica de Santiago, convírtese en profesor e fai diversas investigacións por Galicia. En 1934 gradúase cum laude. Forma xeoquímicos, dá clases e dice que el fixo un gran cambio na relación que hai entre estudiantes e profesores, porque compartían os mesmos ámbitos e tamén é importante destacar que mentras ele era profesor houve unha introducción da muller neste sector nos institutos de química e todo eso. Na Guerra Civil expúlsano da Universidade de Santiago, deixa de poder dar clase polas súas ideas galeguistas e por ter relación con figuras importantes galeguistas como Castelao. Entonces empeza a traballar en unha empresa de minería e ten a sorte de ter un bo soldo e a empresa na que traballa é de directiva alemana. Cabe destacar que con ese soldo que gana, despois participa moi activamente na recuperación da cultura galega. Tamén, ao non poder dar clases na universidade, crea o Laboratorio Xeoquímico de Laxe, no que traballa ata 1969. No 1940 funda o Laboratorio Xeoquímico de Laxe, colabora con distintas universidades europeas. No 1962 empeza a dar clases en un instituto e gana diversos premios, como son o Premio de Ciencias da Deputación Provincial da Coruña, o Premio de Investigación da Universidade de Santiago de Compostela, a Medalla de Investigación a Medalla Castelao e danlle o doctorado honoris causa da Universidade de Santiago de Compostela, donde a rehabilitano no 1983. No 1978 morren nun accidente de tráfico súa muller e seu fillo, e entonces el deixalle en herencia ao Laboratorio de Laxe ao director da fábrica de Sargadelos, Isaac Díaz Pardo.
Cabe destacar o labor máis importante que fixo Pondal, o primeiro mapa xeolóxico de Galicia, que foi fruto das súas investigacións durante 40 anos, que sale en 1982, preséntase no 1982, despois de todas as investigacións e de colaboracións con institutos europeos, con diversos institutos e universidades europeas. En 2009 recibe unha homenaxe do Día Científico Galego da Real Academia Galega de Ciencias. Agora que xa conocemos a súa biografía, ímonos centrar no seu papel dentro do Seminario dos Estudos Galegos. Isidro Parga Pondal, como bo galeguista do momento, era un afiliado do Partido Galeguista e, ademais, era membro do Seminario de Estudos Galegos. O Seminario de Estudos Galegos, que se fundou no 23, foi unha institución galega dedicada ao estudo e á divulgación de todo tipo centrada en Galicia. Ademais, tamén pretendía unir a cultura galega, dar a coñecer a cultura galega, unila ao que se estaba descubrindo en Europa. Por iso, tiña seccións moi variadas, eran 12, e algunhas eran a sección de filoloxía, a de historia, a de xeografía, a de historia de literatura e demais, para que vos fagades a idea de que trataban temas moi diversos. Isidro Parga Pondal era o encargado da sección de Ciencias Naturais. Nas revistas do Seminario de Estudos Galegos foi onde publicou os seus primeiros traballos. O primeiro traballo que publicou foi, chamase así, Datos sobre la geoquímica de Galicia, el contenido en yodo de las principales algas marinas de las costas de Galicia. Para facelo, foi coa súa muller e co seu fillo percorrendo a costa de Galicia tomando mostras de algas que logo analizounos no laboratorio da Universidade de Santiago de Compostela, porque a Universidade de Santiago e o Seminario estaban moi relacionados, a Universidade prestaballe tanto material como salas para as súas reunións, laboratorios para as investigacións e demais. E ademais, moitos membros da Universidade de Santiago tamén estaban no Seminario de Estudos Galegos, entonces estaban moi relacionadas as dúas cousas. Este primeiro traballo publicao antes de conseguir esas bolsas de estudos para ir a estudar fora. En el saca conclusións prácticas, o que tamén nos demostra as súas ganas de contribuir a Galicia. Saca algunhas conclusións de como utilizar algas para sacar un beneficio económico, aproveitando os recursos galegos e demais. O problema que se encontrou Parga Pondal en Galicia, igual que outros científicos, foi que sí que había cousas que investigar, pero que non había era medios. Tanto o material dos laboratorios non era demasiado moderno, non daba resultados moi exactos, non era o mellor, xa existía material moito máis avanzado, tampouco que houbera demasiados laboratorios, o presuposto do que dispoñían era moi baixo, de feito bromeaban dicindo que iban ter que botar a Parga Pondal fora da universidade porque estaba tanto tempo no laboratorio que gastaba moita luz, entón a factura da luz subía. E iso que en xeral as instalacións non estaban preparadas. Entón, tanto Parga Pondal como outros científicos, pero xa que falamos de Parga Pondal, centrarnos nel, ao longo da súa vida, ademais das súas propias investigacións, destacan por loitar por conseguir esos espazos, esos materiais, esos medios para poder levar a cabo investigacións. Por iso, é bastante destacable que o primeiro laboratorio xeoquímico de España estivo en Galicia. Parga Pondal participou neso. Ademais, Parga Pondal é considerado o primeiro xeoquímico de España. En xeral, ademais de ser importante as súas propias investigacións, el destacou porque estaba inmerso en proxectos con outros científicos que dirixía el e que coordinaba. Eran proxectos onde había investigadores tanto españois como alemáns, como suizos, que coñecera durante os seus viaxes de estudos. Tamén hai que destacar, como mencionou antes, miña compañeira, o Laboratorio de Laxe,
que fundou tras ser expulsado da universidade, e tamén é bastante relevante os proxectos do mapa xeolóxico de Galicia que coordinou Parga Pondal, que se ben o mellor é algo arriscado dicir que foron o máis relevante da xeoloxía en Galicia, sí que é certo que dende a Carta Xeométrica de Galicia de Domingo Fontán non se apreciaba como un traballo tan innovador. Pois como conclusión, pois podemos ver que foi unha persoa pois comprometida con Galicia e que deixou constancia diso. E agora, antes de pasar á seguinte sección, deixámosvos coa canción de Piratas del Caribe. Ola, moi boas, son de novo Pablo e agora vou ser o moderador dun moi interesante debate que imos ter entre a nosa compañeira Sara Blanco, a exprofesora de latín do IES Isidro Parga Pondal, Claudina Veres, e un familiar da nosa compañeira Cristina, que é Verónica Veres. O debate vai a xirar alrededor do sistema educativo español. Veremos seguramente posturas a favor e en contra, e o primeiro tema a debatir sería o método de avaliación. Que vos parece o método de avaliación? Primeiro, Sara Blanco, do punto de vista do alumno. Bueno, eu falo desde persona que, por sorte, ou por desgracia, acaba bacharelato en un mes. Entón, pois, presentar un pouco a miña opinión desde persona que eu desde logo non me gusta o método de avaliación porque ao final xogaste todo en uns exámenes, ao final só se valora como a parte escrita, non se valora nada a presentación a modo oral ou outros campos, pero claro, tamén me gustaría saber aí como é a opinión de unha nai e unha exprofesora. Bueno, eu coincido con Sara. Penso que moitas veces hai que mirar varios factores, e non só ese examen escrito. Por exemplo, evalúase igual toda a etapa escolar. Eu creo que non se pode
mirar un neno de primaria evalualo igual que unha persona que xa está acabando o bacharelato. Neste momento é así. Creo que tamén hai que mirar varios perfiles. Eu creo que se juzga ou prejuzga moi pronto os rapaces. Hai nenos que son moi estables na ESO, que non o son, ou que xa veñen condenados a non ser nada. Eu creo que todos teñen algo que explotar. Pois ao mellor a eses rapaces que son máis activos, que 4 paredes suponlle un reto todos os días, pois debería de valorarse máis como se explican, como expoñen, e darlle unha capacidade de movimento para que poidan explotar todo o potencial que teñen. Tamén creo que ao mellor ti eres un alumno de 10 sobre 10, pero a exposición dun traballo para ti é un hándicap que non debería de ter ese peso que ao mellor ten o teu labor de todo o ano. Principalmente, penso que o maior error é iso, valorar sempre da mesma maneira. Un neno de 3 anos non se pode valorar igual con un rapaz que xa ten 18 e está escollendo un futuro. E aquí a forma de evaluación sempre é a mesma. Sí, ao final que todo en parte moitas veces hai moitos alumnos que ti ves estudan moito, son moi organizados e todo, pero simplemente por capacidade, por nervios, por sorte, non poden chegar a un 10, e outro que realmente simplemente pois ten a sorte de nacer como máis con esa capacidade, pode levar o 10. É realmente como hai que máis mérito ten, senón que simplemente é un abanico. Non sei, ti que opinas, Claudina? Eu opino que debería ser había que ter en conta os dous factores, porque non pode ser que máis ou menos agora vai o sistema educativo a si participa, si colabora, ois moitas veces que saquei un 3 no exame, pero non podo facer un traballo, xa está. Entón, logo na vida tampouco vai ser así, é dicir, ten que ser o traballo, a participación e tal, pero logo cando hayan unhas oposicións non vai a ser canto traballaron antes. Penso que hai que ter en conta todos os factores, pero estou falando tamén no BAC, no bacharelato, ao mellor pois na primaria pois podría ser de outra maneira. Outro punto a tratar é ese conflicto que hai entre teoría e práctica, de que as clases dinse, e baixo o meu punto de vista de moita xente tamén, que son moi teóricas, ensínase moita información de moitas materias moi diferentes entre elas. Ao mellor é información que para un alumno de ciencias, ao mellor está ben ter certos coñecementos de filosofía, pero examinarse dela como calquera outra asignatura, ao mellor é un coñecemento que é moita teoría, pero logo non vai poder usar na práctica. Cal é a vosa opinión? Se hai moito coñecemento, se hai moito, se é innecesario, se é necesario, se se podría modificar. Empezo eu como alumna. Pois a ver, eu aí teño moitas opinións porque non sei porque como ao final se só vamos por utilidade, pois non se ensinaría nada, porque realmente donde pos a liña da utilidade e do que non é útil, pero claro, eu eso de que sí que hai materias que ao mellor, eu que sei, en literatura de castelán, penso que sí que sería moito máis práctico pois ao mellor enfocalo a ler máis libros e non memorizar tanto porque, vale, no último examen que tivemos, vale, non sei, unha obra calquera, nada, de Carmen Laforet. Está moi ben, eu agora mesmo sei máis obras da literatura de posguerra do 40, do 50, do 60, do 70, podo poñer máis ou menos as características, pero realmente, pois eu no día de mañán non aprendín nada como tal. O sea, tamén en parte creo que punto de mal enfoque é todo de que tampouco hai tempo, pero que ao final, non sei, a ver, imos intercambiando puntos porque tampouco sei enfocalo moito o que quero decir. Bueno, eu penso, é que volvo a decir o mismo, penso un pouco parecido. Eu creo que se repiten moitas cousas. Quero decir, eu creo que en moitos cursos, por exemplo, en Historia, cantas veces foi a caída de Constantinopla? Quero decir, estúdiase como en 6 cursos. E non se estudia nunca a historia reciente. Quero dicir, un rapaz que non chega a bacharelato non vai dar a Franco, non vai dar a historia reciente. Quero dicir, si é verdad que sabes da historia antigua,
que, bueno, dase non en sei. tropecientos cursos. Eu despois de todo isto, eu non sei de historia antiga, que é o peor. Pois bueno, despois, por exemplo, biología. Cantas veces se dan as clases de animales que hai? Porque se dá como en 7 cursos. Quer dicir, é que non hai tempo, non, que non hai que estar ben escollido. Eu creo que se planea mal bueno, que o planteamento está mal feito. E tamén penso que hai moitos libros que se escollen, e non sei por qué, eu estou moitos anos no Consello Escolar, o sea que teño unha base, non? E hai libros que están, e que moi mal, teñen errores de bulto, quero dicir, Vences Vives, por exemplo, horrible. O sea, explícase mal, está mal planteado, está mal organizado, non sirve para nada, quero dicir, o que ides é aprender, non? Pois se se vai a aprender hai que ser máis práctico. Eu creo que sí, que ten que haber todas as asignaturas, creo que sí é importante que sepades un pouco de todo, porque ao mellor dis, pois a mí a filosofía este ano non me interesa, pero non sabes o giro que che vai dar, que vas pensar dentro de 2 anos, e ao mellor co que empezas con moita ilusión non. É importante ter unha base de todo, pero sendo prácticos. Aprender, pero non repetirte, estar todo mal organizado, e que quedan moitas cousas moi importantes por dar. Por exemplo, eso na literatura. Está moi ben saber, eu recomendo especialmente o Quijote, que a mí me encantou, pero tamén está moi ben saber quen é Dolores Redondo. Quero dicir, non hai que saber só o antigo, hai que saber... Non sei quen é Dolores Redondo. Pois, É de agora. bueno, é de agora, quero dicir. Pero eso sí, non se dá. é eso, que ao final é como, vale, nos ao final ahora conocemos a Unamuno, a todos estes, pero é que eu ahora de literatura actual, vamos, é que podoche mencionar autores contados, entón o mellor é o mal enfoque, que, bueno, que non creo que haya que deixar o antigo atrás. Claudina pode nos falar máis desto como profesora de latín. Pero eu penso que todo o que é teoría e práctica en algunhas materias é realmente complicado, vale? Se, por exemplo, falamos de música, pois efectivamente pode tocar, tal, podes dar teoría e tal, pero logo, en literatura ou en lengua ou en historia, o que é a práctica, o que é a teoría, en latín, é moi difícil, moi difícil. Eu entendo que os rapaces abúrrense moitísimo nas clases, pero é porque teñen que estar 6 horas seguidas en donde normalmente entra unha persoa, iba a dicir unha mona pola porta, porque entramos 6, un detrás do outro, e soltamos un rollo. Entón, ao mellor, había que buscar unha practicidade de alguna maneira, pero non é fácil, non é fácil. Sí, desde o punto profesora ten que ser difícil, pero bueno. No, desde o punto dos alumnos é difícil. E tamén é difícil. A ver, creo que é a mezcla de todo, porque ao final é entendible que con 15 anos non che vai a surxir un interés en coñecemento por norma xenérica ao final, en plan, haberá quen sí, haberá quen máis, haberá quen menos. Bueno, pero aí entra os profesores, hai Así moi entra os motivadores, hai xente que é moi boa dando clase, pero que ao mellor non engancha os alumnos. A teoría máis a práctica é moi complicada. Sí, nas linguas é moi difícil buscar un equilibrio, porque e ademais agora que as linguas tamén se lles está deixando moito de lado polas ciencias, porque ciencias pa todo, utilidade pa todo, utilidade pa todo. E podemos enganchar... Tamén está o feito dos diferentes puntos de vista que pode haber para unha mesma materia en sí. Por exemplo, queríame rectificar do que dixe antes de que filosofía ao mellor non é para tanto. Eu considero que a filosofía sí que podería ser unha materia interesante dende o punto de vista de fomentar o pensamento crítico. Agora, ao mellor o que sí que se fai máis pesado sería historia da filosofía, que é moito máis teórico e ao mellor pode incluso chegar a ser menos práctico se non te especializas nisso. Bueno, hai filosofía como a estoica, que agora están todos os influencers dicindo que eso é o que temos que saber, e sería aplicar a filosofía na vida. Eso sería, pero bueno, a filosofía é... Vamos a deixar outro momento. Filosofía é un tema moi complexo de... Pero a ver, no seu día aburríame de mortalidade. É que a min pasoume con isto de tanta teoría, que te bombardeen ca teoría, que a min filosofía de primeiro encantoume. En plan, encantoume. Tiñamos, bueno, un bo profesor, era moi práctico, era moi dinámico, participaba a clase. É unha asignatura que a mí pareceme que se pode bascular moito en plan teoría, práctica, polo feito de que, vale,
tes que saber de teoría, pero logo ti tamén podes meterlle a tua práctica, o teu pensamento e todo, e o cambio de filosofía de primeiro, que era un punto intermedio, a filosofía de segundo, que autor, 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 comentario. É todo así. Entón é como... E tampouco che dá tempo nin a entendelo, pero bueno. Así tamén falando destas asignaturas, vos creedes que hai algunha asignatura que debería haber, pero que non se propón? Oratoria. Oratoria, como falábamos ali. Claro, estábamos propoñendo atrás que falta. Que a xente, que todos os nenos, cando chegasen ao instituto con 12 anos, soubesen defender a súa opinión. Que soubesen debatir, soubesen explicar por que, logo terán razón ou non terán razón, pero cada un que explique e que saiba falar, que saiba decilo, pero eso a veces depende. A educación en España fomenta moi pouco todo o que é a oratoria. E iso despois na vida é fundamental. Vayas a donde vayas, tens que decir, mira, eu veño porque teño este problema, tal, expoñelo o mellor posible para que te entendan. Iso é fundamental. E iso é unha do que falla o sistema. Que hai xente que a ten por natureza. Por naturaleza é maravillosamente por norma xenérica non creo que sexa o caso. Eso tamén, por exemplo, unha queixa miña, xa reenganchando co tema de avaliación, é que eu, non por tirarme flores, pero considero que teño boa habilidade a hora de falar. Agora sí, ti les un texto meu, eso mete para atrás. En plan, eu en galego podenme quitar perfectamente un punto e a profesora decirme é que non entendo que me pos aquí. Que eso tamén pode ser pola falta de lectura, porque pasas todos os cursos unindo con flechitas e agora da nada te atopas con 5 comentarios en cada asignatura e te quedas como agárrate que te vienen curvas. E outro dos problemas relacionado ca oratoria é que se lle dis a un público o que sexa, ven a expoñer tal, eu non vou. E logo hai os dous que queren acaparar todo o tempo e que como veña un deles ou unha, vamos, adiós. Pero o 90 ou 98% non quere sair a falar, a expoñer a súa opinión. Eu creo que eso ten a solución na primaria. Nos vimos eu veño de Malpica, é un centro que é verdad que son moitos menos alumnos que poden ter os de Carballo, moitísimos menos alumnos, sácanse os nenos todas as semanas a un escenario que teñen na biblioteca. E van a expoñer algo, sea unha poesía, sea un conto que fixeron, sea algo que fixeron, non? Tamén teñen o programa de cociña, de realidade aumentada, de, isto que te pos en verde, que non sei como se chama e tal. Perden a vergonza. Perden moita vergonza. Eso despois axuda, porque si é verdad que o que di ela, non? Que hai nenos que lles encanta expoñer e están na súa salsa, pero non é o habitual. O habitual é que teñas gana de vomitar, que che sangra a nariz, vamos, que o pases mal, non? Si desde moi pequeno te sacan todas as semanas, cando chegas a eso, que xa é un cambio de por sí, porque encontraste con xente que non conoces, e bueno, en fin, é o que é, hai que pasalo. Si ves con unha base de ter feito isto, pois como que costa menos, non? E ao final, a realidade é que ti podes ter un expediente moi bo, pero a persona que se presenta ao mesmo traballo que ti pode ter o mesmo expediente que ti. Como te defendas ti nesa entrevista de traballo, como te expreses ti, ou o medo que ti teñas a salir, porque, quero dicir, ao mellor ese traballo implica non estar na túa zona de confort. Vai ser a que determine quen vai quedar nese traballo. E iso, ao final, é a vida real. E hai moitísimas persoas que son moi válidas, pero moi válidas, e que chegan a unha entrevista de traballo e danlles para atrás, porque non saben, quedan paralizados. Pero é por eso, porque falta as habilidades esas que deberían de facerse na primaria para chegar con elas ao instituto. Claro, é que hai moitas cousas que son de base. Xa para ir rematando, o único tema que quería traer a coalición son as novas tecnoloxías de educación. Cal é a vosa opinión? Se habería que fomentalas? Se está indo demasiado longe con isto? Vou empezar eu. Vale. Empezar ti como profesora. No, pero moi centrando o tema. Hai 4. Unha sería os móviles. Vamos, estamos aí
está aí luchando, vale? Loitando para quitalos. Non vai ser fácil, porque estamos todos, pequenos, maiores, adolescentes, todos enganchados. Non vai ser fácil. Eso por un lado. Os portátiles individuais, que está entrando a polémica. Si son tan bons, porque era a panacea universal, iba a facer os nenos super intelixentes, bueno, iban a aprender, entón agora o que fan moitas veces é distraerse co ordenador e tal, eso o segundo tema. O terceiro tema é os reloxos cos que copian, vale, eso tamén son tal, vale, que eso tiña que estar totalmente prohibido e haber inhibidores en todas partes, incluídas as universidades, donde copian así, vale? Ben. E despois, canto dunha clase de 50 minutos, canto tería que estar dedicada á tecnoloxía, é dicir, documentais, pantalla, tal. Entón, agora, nin nós, os maiores, nin os pequenos aguantan unha persoa 50 minutos falándolles ali. Algo hai que poñerlles, porque están de ter uns anuncios ou unhas series en donde hai moitísimas imaxes por minuto. Moitísimas imaxes por minuto. Entón, estás ali unha persoa falando continuamente e dis, bueno, que se quite daqui xa. A mí que me poñan unha pantalla. Pero poñede os rapaces todo o tempo, a 6 horas con pantallas. A ver o que pasa. Sí, a ver, aí non che digo que non, porque é buena verdad que se pasas de ver vídeos en TikTok de 15 segundos dun algoritmo totalmente moldeado a ti, pois, eu que sei, a min non me gustan as matemáticas, pois vexo profesores de matemáticas e eu digo, xa foi, en plan, por que non dura 15 segundos, que acabe xa. En todas as materias. En todas as materias, pero se xa por enriba non che gusta, eso xa é, vamos, o peor mix que podes facer. A ver, eu sí que estou algo a favor de que se introduzcan máis, en plan de que se poida aproveitar as ventajas de poder poñer un vídeo ou unha película ou algo así, un documental, pero aí sí que estou de acordo contigo de o xusto necesario, porque ao final son, vamos, distractores así, en plan... Eu creo que se está poñendo a tecnología moi pronto. Quero dicir, dicíalo agora, non? Que ahora tens que facer comentarios, estás en segundo de bacharelato, se nunca escribiches, non podes saber escribir. Non están dicindo que hai unhas faltas de ortografía, é que é normal, porque se xa chas corrige o corrector, ti esa habilidade nunca. Un segundo. Sí. Quero decir que todo eso de escribir, vale? De escribir nos portátiles, resulta que chegan sin saber escribir. Entón, xa non é que non sepan redactar, é que non saben escribir. É que escribir, apréndese escribindo. Si en quinto de primaria xa tes un ordenador, nin eres organizado, porque non organizas ti. Ti nunca organizas nada, nunca te planteas o que che vai ocupar algo, nunca te planteas como tes que facer nunha agenda unha escalinata, como tedes aquí, non? Para ver como te vas a organizar. Non, ti simplemente buscas onde che puxo o maestro, se eres organizado, se non xa é un fracaso, non sabes se che subiu unha aula virtual, se no correo, se eso pérdese, ou si tens que facelo. A veces fai falta un libro, onde colles apuntes, escribes, faz un ejercicio e telo aí para comprobalo. Que sí que é verdad que a tecnología está moi ben para algunhas cousas, home, por supuesto, pero nunca sustitutivo. E ahora mismo, de feito, estánse planteando se foi tanto acerto ou non. Señal de que xa se está demostrando que non funciona. Pois, bueno, pois o das tecnoloxías é moi ambivalente. Pois, bueno, eu creo que por aquí xa rematamos de certa maneira o debate, tocáronse moitos temas, e, bueno... Estivo moi interesante, de verdad. Bueno, deixamos vos con unha interpretación de New York.
Grazas ao alumnado de música de primeiro de bacharelato, acabamos de escoitar a canción New York, gran cidade, pero, dende logo, non tan grande como na que nos atopamos hoxe aquí, Carballo. Bueno, Carballo, cidade, non sei o se se pode considerar. Como non se vai considerar cidade? A ver, cantos habitantes ten? 20.000, 30.000? Iso dá bono para unha cidade, xa te digo eu. Hai industria, vamos, hai terceiro servizo que hai un bar en cada esquina, como ten que ser. Vamos, se nos poñemos a falar de ocio, unha oferta cultural como a de Carballo non a vin eu en ningún sitio. Bueno, tes razón que ofertas culturais en Carballo hai moitas, pero non sei eu, non hai rañaceos, non hai grande tráfico. Bueno, mellor, unha cidade, pero sen todos os inconvenientes dunha cidade. A cidade perfecta. Home, se non hai oferta cultural, que os nenos hasta se poden aprender as estacións. Mira, empezamos agora. Foi o equinoccio de primavera. E ti dis, que é iso do equinoccio? Non o estás moi claro. Da igual, porque xa sabes que é primavera, porque empeza a primavera andanza en Carballo, que xa leva máis de 20 anos celebrándose. E veñen aí bailaríns de todo o mundo, faise de todo, desde cousas clásicas, máis urbano. Aquí damos ya todo, en plan, que máis necesitas? Bueno, a primavera en Carballo está moi ben, pero a miña estación preferida de Carballo é o verán cultural. Hai concertos, hai homenaxes, hai teatro, hai magos, hai festas, hai cine, a Praza dos Libros, que a quen non lle gusta a Praza dos Libros. De concertos, podemos recibir a cantantes como Xavier Díaz e as Aduceiras de Salitre, a Berto, a Paco Nogueira para os máis pequenos, a SES, a de Vacas. Pero, aínda así, esas cousas tamén as tes na Coruña. Sí, pero ten en Coruña un festival internacional tan importante e con tanto renome como é o FIOT, Festival Internacional de Outono, claro, para que os nenos se enteren un pouco, do teatro. É que non o tes, ademais con premios, que ter un xograr de outono, vamos, eu prefiero ter un Nobel, é que quen quer un Nobel tendo un xograr de outono. E veñen compañías de todos lados, temos estrelas absolutas, estrelas en Galicia, veñen compañías de Madrid, do País Vasco, incluso algunha obra internacional, teño visto aquí. E faise de todo, teatro clásico, que vamos, que nin en Mérida teñen o que aquí temos. E tamén Cervantes, Shakespeare, e despois, claro, experimentación a tope, porque sí, vale, moito pazo da cultura, moita programación de sala, pero claro, aquí tamén nos gusta innovar, como boa cidade, sempre modernos. Entón, pois, OVNI, que si teatro, donde sea, nunha chocolatería, pois nunha chocolatería. Nunha rúa, que aquí adaptámonos a todo. O outono de teatro é verdade que é ben coñecido, incluso internacionalmente, pero para rematar o ano, non iban quedarse de menos, o Nadal celébrase por todo o alto, tanto cos máis pequenos como para os grandes. Os pequenos puideron ter aquí a María Fumasa actuando, a representacións teatrais, que teatro en Carballo xa vemos que hai moito, a cabalgata dos Reis Magos, as festas tamén con magos, e o Mago Teto, coa súa actuación. Houbo obradoiros de decoración de adornos de Nadal, obradoiros de regueifa, máis teatro aínda, bailes, concertos, campamentos, a visita do apalpador. Claro, eso só así un pouco co que está o Concello, que xa bastante, para que logo encima aquí no casino tamén todos os días hai algo, non? O sea, ti entras no Instagram do casino e todos os días hai algo, están sempre a ello. E despois é que por todas partes, o sea, é que non estás convencida xa? Un pouco, a verdade que sí. Igual Carballo, un pouco cidade sí que cumple o número de habitantes, cumple o ocio, cumple a cultura, que é, a verdade, en Carballo a parte máis importante. É que é máis incluso institutos, que como non vai ser unha cidade se temos 3 institutos todos? 3, Nin un, nin 2, 3. É certo. Pois sí, convencéchesme, Carballo conta como cidade, non é a miña preferida, pero é a mellor. E agora deixámosvos xa coa canción Mamma Mía, de primeiro de bacharelato. Un aplauso, por favor.
fagades frase por persona, que lea unha. Con isto, esta xornada radiofónica chega a súa fin e, queríamos expresar o noso agradecemento a todos os implicados nesta sesión, aos alumnos que tocaron os xilófonos e as melodías, ás miñas compañeiras xa dun foro personal, ao noso profesor Fran, e temos aquí unha frase que temos para dicir, para agradecerlo. Tamén hai que agradecer a Vanessa, profesora de música, a Paulo, que foi o encargado de preparar as partituras, a Miguel Mourón, que é o que leva todo o tema de informático. Evidentemente, mil grazas ao Casino por presentarnos esta oportunidade, unha experiencia diferente ao que estamos acostumados, pero moi chula. E, bueno, ao final, isto tamén é o fin desta xornada, pero tamén para nós que estamos en segundo de bacharelato, a punto de acabar, é un pouco un fin dunha etapa, deste proxecto de radio que tantas cousas nos aportou e tanto nos uniu. Entón, para despedirnos, queríamos facer un xogo que vou dicir así algunhas das actividades que fixemos e que quero que algún dos meus compañeros a escriba nunha única palabra. Por exemplo, a nosa visita ao Otero Pedrallo. Místico. Locus amoenus. A grabación do documental. Enriquecedor. Apuro. Unha das miñas obras favoritas, pese a que non recibo ningún gran premio, para min ten o máis importante, que é o Todo Cariño, que é Quevedo ao cuadrado. Nunha súa palabra. Quevedo. Claro. Cultura. Foi definitivamente o máis gracioso que fixemos este curso. Podes escoitar no iVoox do instituto, se vos dá curiosidade. Xa para rematar, como escribiríades a Fran? Bueno, a Fran queremos dar as gracias porque para levar un grupo, fai falta un coordinador, non? Pero para nós Fran é moito máis que un coordinador. Claro, Fran, ti fixeches moito máis que iso. Confiaxes nos nosos proxectos desde o primeiro momento, por moito los que pareceron. Non todo o mundo... Sabedes perfectamente que vos dixen 1000 veces que eu non quería meterme nun micro. Pero é o que toca. Non che pedimos subir aquí. Grazas por todo, por deixarnos mencionar a Taylor Swift, porque si, meter resucitados onde non facía, facer unha ouija se facía falta, isto é radio. Isto fora de micro, isto non sei papel. Tía, ler un papel, hermana, claro que sabes. No, aquí. Hai un guión. Claro, fixámoslo todos, pero ahora... Pelexaches para conseguir nos auriculares e cables, por fin, e creaches escaletas. Esta é mentira, fixamos 4 escaletas. Todas gracias a Fran, non a nós. Todas porque Fran puxo, chicos, está na aula virtual, a escaleta. Nos non abrimos a aula virtual, para pero non aquí está a tolear. escaleta. No, sí. Fran sube a estructura e nós a veces poñemos os nombres das seccións. A min to como unha moi cursi. Preocupadme por nós todos os días que nos víamos, que non sempre eran os luns. Ainda que houvese que entregar un podcast a semana seguinte, permitítesnos queixarnos do duro que é o bachelato durante a media hora que dura o recreo, aguantaches as nosas críticas cara este curso con optimismo e apoio. Contactaches con quen fixo falta para que as nosas experiencias fosen sempre as mellores e para que tivésemos as mellores oportunidades. En definitiva, fixetes estes 2 últimos cursos mellores, porque sabíamos que volveríamos á nosa aula de radio onde nunca faltan as risas e o apoio. En fin, grazas, Pepito Grillo. Claro, casi se nos olvidaba de que mencionamos aos xilófonos que estamos moi agradecidos, evidentemente, pero tamén aos baterías. Que son alumnado de primeiro, terceiro e cuarto da ESO e que, aínda que non se lleven, pois fan unha labor moi importante. Porque a música ten que levar un ritmo. Podo decir algo? Sí, claro. Déxame. De feito, tenemos que deixar todo.
Bueno, xa sabedes que a mí non me gusta estar diante do micro, é a primeira vez que me poño, espero que sexa a última. Bueno, gracias por todo o que dixechedes, pero se lembrades cando empezamos con isto vai facer 2 cursos, hai unha frase que lle dixen aos xeos de primeiro, este ano os de primeiro deso tamén, que foi que o interesante de todo isto que tiveron a chave vos abrir a porta e a pechar ao sair. Eso foi o que pasou realmente, é dicir, o talento poñedelo vos, a ilusión poñedela vos, isto non ten sentido se vos non queredes facelo. Entón chegamos a ese, estou me emocionando. Son moi chorón, xa sabes. Isto, a ver, todas estas cousas que facemos ou todo o que fai Vanessa ou en música, todo isto non ten sentido se o alumnado non participa. E vos participachedes cunha ilusión tremenda desde o primeiro día, e non sei, o curso ten 175 días lectivos. E todos somos personas e temos días bons e días malos. Podedes ter claro que algún día que era malo, se tiñamos radio, esa media oriña facía que o día fose moito mellor. Eso conseguíchelo vos. Foi unha especie de terapia. Ainda nos queda un mes para seguir facendo terapia. Creo que falta vos vai facer nesto que vos queda. Nada, gracias eternas. E os que estades aquí de primeiro bacharelato, a ver se xuntamos un grupiño para o ano que ven, non? Que pasámoslo ben. Xa vedes que divertido é un cacho. Sí. E nada máis. Agradezo eu tal. Gracias a todo o público que veo aquí. Gracias a todos os de primeira bacharelato, os baterías, a vos por facer o programa. E a Lorena. Gracias. Non acabei. Para unha vez que falo, déxame falar. Eso, gracias a sobre todo a vos, a xente que veo, a Casino, que nos deixou o espacio, a Vanessa, a Lorena, no Departamento de Música, que traballan de arreo tal, a Xulia e a Lara, que aí que non queren sair tampouco, os técnicos de son. E xa chamamos. A Miguel Mourón, que aporta os coñecementos técnicos, porque senón non estábamos emitindo. As familias de toda esta rapazada, porque sempre levan unha autorización para casa para facer non sei que tolemia que se nos ocurre, e sempre colaboran e sempre din que sí, senón tampouco podíamos estar aquí. E non sei se me deixo alguén. Gracias, Pablo, por estar de pé. E gracias por permitir, que tamén xo dixen un día o ano pasado, non sei se lembras, dice, moitas veces vou falar en femenino porque son maioría e nunca puxen unha pega, pero é importantísimo tamén ter un punto de vista masculino nun grupo tan matriarcal. Gracias, queremos moito. Nos a ti.